É unha honra extraordinaria e que moito agradezco. En primeiro lugar, por suposto, para min. Como presidente da Xunta de Galicia, son consciente, non obstante, de que é unha honra para todo o pobo galego, que hoxe se sente, nos sentimos recoñecidos e acollidos nunha cidade a que nos unen tantas cousas. Porto é tamén un símbolo para os galegos, é un símbolo de carácter, de identidade, de modernidade e, por que non decilo, de orgullo. Tamén, para nós, Porto é un sinónimo de orgullo. É unha cidade con historia, con moita historia, por suposto, pero é, sobre todo, ou, cando menos, xa vemos dende Galicia cada vez máis, unha cidade cun enorme e prometedor futuro. E por iso, este xesto tan simbólico que hoxe está tendo lugar supón, para min, e insisto, para Galicia, moito máis que unha distinción protocolaria. É unha expresión de confianza, é unha expresión de recoñecemento mutuo e é unha expresión da aposta compartida por tantas cousas que, como decía o alcalde, unen a Galicia e o norte de Portugal. Temos unha visión común para o futuro desta eurorrexión, sen dúbida a que máis contactos e relacións e tradición ten en toda a Unión Europea. Señor alcalde, amigo Rui Moreira, esta distinción supón unha emoción, pero supón, sobre todo, unha obriga para min. Obriga de seguir traballando día a día por ese proxecto común no que ambos creemos, e eu aproveito para agradecerlle unha vez máis a Rui Moreira todas as veces que acudiu a Galicia para defender ese proxecto común sempre que solicitamos a súa presencia e foron moitas veces. Eu creo que non só os gobernos dos que somos responsables, senón a maioría dos cidadáns no norte de Portugal, en Porto e en Galicia, creen nese futuro, en ese proxecto común. Ese proxecto ten un nome propio, cooperación, e tamén un destino, conseguir unha prosperidade compartida. Hai moitas cousas que podemos mellorar traballando xuntos. Somos dous povos que levamos séculos mirándonos, falando, cruzando pontes, construindo xuntos e saltando por enriba de fronteiras que hai moito tempo que non existen entre Galicia e Norte de Portugal, moito antes de que desapareceran físicamente. Non é casual, efectivamente, que esta entrega, ademais, teña lugar nun día tan significado para Porto e para Galicia como a noite de San Xoán. É a primeira vez que vou estar en Porto na noite de San Xoán, seguro que vou disfrutar moito. Se o alcalde xa estivo en Vigo e en Coruña, sabe que nós tamén a celebramos moitísimo e ten moitísima tradición. Aquí en Porto é símbolo dunha identidade común, é a festa dun pobo. En Galicia tamén a celebramos con fogueiras e co mesmo desexo de identificarnos con algo que sentimos profundamente. E esta coincidencia, unha máis entre Galicia e Norte de Portugal, entre Galicia e Porto, non é unha casualidade. Demostra que levamos moito tempo compartindo moito máis que unha proximidade física. Compartimos unha forma de estar no mundo, compartimos unha cultura moi próxima para ambos os dous, moitas similitudes que nos unen tamén pola lingua, e un espírito atlántico. Se me permiten, por eso, hoxe non recibo só unha chave. Entendo que tamén a min, e sobre todo aos galegos, se nos abre unha porta. Esa porta ten que ser a dun futuro con conexións reais, as que merecemos, a dun futuro con infraestructuras necesarias, as que merecemos e as que precisamos, como decía o alcalde, e todo eso traerá novas oportunidades común. Porque está claro que a nosa relación ten raíces profundas, pero por eso tamén é lexítimo que nos plantexemos metas perfectamente realizables. Obxectivos que nos interesan a todos e que hoxe, máis que nunca, hai que poñer en riba da mesa e eu quero aproveitar esta ocasión para volver a facelo como acaba de facer o alcalde. Efectivamente, nestes momentos, a prioridade máis evidente e a máis urxente, porque unha prioridade estratégica para os nosos territorios é a conexión de alta velocidade entre Vigo e Porto, con todo o que iso significa.
Precisamos, e creo que merecemos, un tren moderno, un tren rápido e un tren eficiente que acurte as distancias e, sobre todo, multiplique as oportunidades. Un tren que, sin ninguna dúbida, vai ser a columna vertebral da nosa eurorrexión, do noso territorio. É un tren que nos vai unir moito máis rápido e con moita máis comodidade e eficacia, non só físicamente, senón tamén económicamente e, sobre todo, dun xeito simbólico. Entre Porto e Vigo, entre Galicia e o norte de Portugal, non pode haber máis esperas, xa esperamos dabondo. Non pode haber máis demoras. E por iso quero recoñecer aquí, volvo a facelo con toda sinceridade, o papel fundamental que o meu suizo están xogando non só os responsables políticos do norte de Portugal, senón Portugal no seu conxunto. Por tanto, unha vez máis, señor alcalde, gracias polo seu compromiso constante. Gracias por esas expresións, esa vitalidade, esa confianza que transmite cada vez que ven a Galicia a falar deste asunto. Para nós é importantísimo. Gracias tamén, teño que dicilo, ao Goberno de Portugal, e particularmente, se me permiten, o ministro Miguel Pinto Luz, ministro das Infraestructuras, casado ademais cunha galega e con moitísima cercanía ao noso territorio e a maneira de ver as cousas. A miña percepción é que Portugal, por suposto o norte de Portugal especialmente, polo interese evidente que ocorre, pero tamén Portugal como goberno ten claro que esta conexión é clave. Esa claridade se traduce en que xa están postas datas e investimentos en riba da mesa e agardo que o goberno do meu país o faga tamén canto antes. Dende logo, dende Galicia, estamos a empurrar a facer toda a influencia que podemos para que isto sexa así. Hai que acelerar a saída sur de Vigo e hai que acelerar a conexión entre Porriño e Valença do Miño. Esa é a nosa responsabilidade, esa é a nosa obriga, vendo, ademais, ou insisto, esa é a miña percepción, a nosa percepción, que dende o outro lado se están facendo as cousas e hai avances reais. Fan falta moitas cousas. Hai que poñerse de acordo, coordinarse para un novo viaduto sobre o Miño, non é unha empresa sinxela. Hai que marcarse datas realistas, de nada sirve poñer datas de finalización de obras que xa se sabe cando se poñen que non se van cumprir, é moito máis realista e moito máis honrado, se mo permiten, poñer datas que logo podamos cumplir. E creo que o mellor é facelo conxuntamente, facelo da man dos nosos aliados, neste asunto e en todos, pero neste especialmente. Porto, o norte de Portugal, a sociedade civil, tamén quero aproveitar aquí para recoñecer o papel dos empresarios, das organizacións sindicais, que cada vez que foron chamadas a un lado ou outro da fronteira, tamén acudiron, dándose conta de que isto era un obxectivo fundamental. En definitiva, precisamos unha conexión moderna, con máis frecuencias, mellores conexións e coa visión de Europa, desa Europa moderna da que formamos parte Galicia e o norte de Portugal. E está tamén, quero aproveitar esta ocasión, falando de infraestructuras, o corredor atlántico do que o alcalde e os responsables políticos en Portugal teñen falado e teñen acudido a Galicia para falar deste asunto tamén en moitas ocasións. Vaise celebrar esta mesma semana en Bruselas o foro do corredor, donde Galicia e o norte de Portugal, agardo que o Goberno de España e o Goberno portugués envíen unha mensaxe conxunta. É necesario que formemos parte da rede básica europea. É necesario que os cartos, os diñeiros para investimentos moi importantes teñen en conta que esta tamén é unha zona estratégica de Europa e, polo tanto, debemos recibir eses fondos para integrarnos plenamente como esa Europa moderna que somos. Isto en canto a infraestructuras fundamentais, infraestructuras ferroviarias, pero hai moitas máis cousas nas que estamos traballando conxuntamente. Hai proxectos estratégicos en marcha, como a conexión transfronteiriza entre a Gudiña e Viñais, unha zona a que creo que ambas partes debemos prestar aínda máis atención, ou o novo paso entre Monsao e Salvaterra. Hai máis prioridades. Temos que dotar, por fin, dun estatuto de traballador transfronteirizo a eses máis de 14.000 traballadores dun lado e do outro, do lado portugués e do lado galego, que cada día cruzan a fronteira
sen darse conta, probablemente, de que están pasando dun país a outro, pero sufrindo moitas veces as trabas de estar facendo realmente. Polo tanto, estes traballadores que crean economía nos dos lados da fronteira, que crean riqueza nos dos lados da fronteira, que se sinten parte do progreso dos dous lados da fronteira, necesitan que trabas burocráticas, trabas administrativas, que hai moito tempo que tiñan que ter desaparecido o fagan xa definitivamente. Falaba tamén o alcalde de cultura. Temos moitísimos exemplos, temos unha lingua común que nos une e nos dá potencia, ou polo menos unha lingua con raíces comunes, que supón unha enorme diferenciación a hora de atopar vantaxas con outras zonas de España na relación con Portugal. Pero temos tamén, por suposto, ese camiño de Santiago, ese camiño portugués a Santiago, nas súas dos variantes, que está medrando dun xeito excepcional. A día de hoxe, aínda non chegamos á metade do ano, queda todavía algo máis dunha semana, xa son máis de 100.000 os peregrinos de moitísimos países do mundo que están chegando a Santiago a través das rutas portuguesas. Hai apenas 10-15 anos, prácticamente non había peregrinos, e agora hai máis de 100.000 en solo 6 meses. Isto quere decir que estamos traballando ben e temos que seguir traballando e aproveitar a enorme potencial que tamén ten ser un destino común neste mundo tan grande, ser un destino onde nos identifiquen Galicia, norte de Portugal, moitísimas persoas de países moi lonxanos como un lugar ao que vir, coñecer e darlle vida económica. E, polo tanto, fago votos para que sigamos traballando con sentidiño, sabendo que temos un tesouro por desenvolver no camiño portugués a Santiago e traballar tamén para que sexa declarado, estou seguro que terminaremos tendo éxito, Patrimonio Inmaterial da Humanidade pola UNESCO. O ano 27, o ano do Xacobeo, está ali e estou seguro que aproveitaremos tamén dos dous lados esa enorme oportunidade. E queremos, en definitiva, seguir sendo pioneiros en tantas cosas. Decía que somos a primeira eurorrexión constituída en Europa. Hai eurocidades traballando nos dous lados das nosas fronteiras e podemos facer moitísimas cousas xuntos, seguir facendo moitísimas cousas xuntos. O desenvolvemento económico, comercial, social que o norte de Portugal e Galicia experimentamos nos últimos anos non é casual. É o froito dun traballo concienzudo polas dúas partes, pero tamén de moitas cousas en común. E, polo tanto, esta enorme ventaxa, esta identificación entre os nosos povos, creo que é algo que hai que seguir aproveitando porque está dando moitísimos froitos. Este xeito de facer política, en Galicia identificamos co selo de Galicia Calidade, o final de traballar con sentidiño, con rigor, dándolle valor á palabra, cando se dá unha palabra en política hai que cumplila, e marcándose obxectivos realistas que podamos acadar e creendo sempre que na unión está a forza. Por lo tanto, señor alcalde, señoras e señores, permítame que remate como comecei, agradecendo de corazón esta distinción. Como dixen ao principio, non a entendo como honra individual, porque sei que non o é. A entendemos en Galicia como un recoñecemento colectivo a todos nós e o compromiso constante da Xunta de Galicia por facer que esa cooperación sexa real, sexa efectiva e siga dando os seus froitos. Señor alcalde, vostede dixen leva anos defendendo a eurorrexión, as empresas que temos por diante, as que xa conseguimos con feitos e, sobre todo, con moita paixón, que creo que como hai que facer as cousas. Oxe, vostede me entrega a chaves desta cidade e quero que saiba, diante dos seus concidadáns, dos seus compañeiros de corporación, que teñen todos vostedes, dende este momento tamén, a chaves de Galicia. Esas chaves son as chaves da nosa amizade, as chaves da nosa alianza e as chaves da nosa confianza nun futuro común. Aproveito para invitarles a todos vostedes, como decía o alcalde, nun día complicado, nun día que se celebra moito, a que coñezan, noutra ocasión, o San Xoán de Galicia. Sob a sua liderança, a comunidade autónoma da Galiza conheceu um amplo desenvolvimento económico e social. Projetou internacionalmente a sua cultura,
a sua identidade histórica, a sua riqueza patrimonial e reforçou a sua influência política e institucional, quer no Noroeste peninsular, quer em Espanha, na Europa e no mundo. Homem corajoso e determinado, Dom Alfonso Rueda é uma voz irredutível na defesa dos interesses da sua comunidade autonómica e desta nossa euro-região, Galiza, norte de Portugal. O Sr. Presidente da Xunta da Galícia não vacila nem se atemoriza quando se trata de zelar pelo bem-estar, prosperidade e segurança da população que representa. Da mesma forma que é desassombrado e enérgico na promoção das causas que interessam ao Noroeste peninsular, como as infraestruturas de mobilidade. O Sr. Presidente tem sido um dos políticos mais ativos na promoção das relações transfronteiriças. D. Alfonso Rueda acredita convictamente na euro-região Galiza, norte de Portugal. Acredita, como nós acreditamos, que galegos e nortenhos têm laços inquebrantáveis, uma mundividência única e vários desafios comuns. O sentido da nossa euro-região transcende a mera gestão conjunta de fundos europeus e de projetos de cooperação. É uma verdadeira comunidade de destino, na medida em que as relações transfronteiriças não se limitam ao comércio e aos negócios. São relações históricas, sociais, culturais e afetivas, muito afetivas, fortes e abrangentes. Em nenhuma zona de fronteira entre Portugal e Espanha há ligações tão profundas. O sentimento de pertença à euro-região Galiza, norte de Portugal, é uma realidade de facto e a sua excepcionalidade no todo ibérico e até na Europa deve ser devidamente reconhecida. Impõe-se um maior protagonismo da nossa região nos destinos dos dois países e também no projeto europeu. Ainda que, como sabemos, o sistema político espanhol garanta capacidade de decisão autónoma à região da Galiza, algo que não dispomos no nosso tão centralizado país. Mas não podemos tomar por garantida esta nossa relação transfronteiriça. É preciso alimentar todos os dias essa relação, dinamizá-la, dar-lhe vitalidade e, acima de tudo, novos sentidos. Isto é uma tarefa que deve comprometer nortenhos e galegos, a despeito do menosprezo com que as nossas duas regiões, por vezes, são tratadas pelos respectivos governos centrais. O povo e o norte de Portugal, o Porto e o norte de Portugal prezam muito esta sua relação privilegiada. É uma relação que hoje, simbolicamente, fica reforçada com a outorga das chaves da cidade a D. Alfonso Rueda. Com esta distinção, estamos também a homenagear a amizade que nos une e que o Sr. Presidente da Xunta da Galícia também representa. A amizade entre Porto e Galiza não decorre apenas da proximidade geográfica. Nós, de facto, partilhamos uma herança cultural comum que remonta às profundezas das nossas histórias. Uma herança que começou a ser construída na Idade Média, período a partir do qual as influências linguísticas, religiosas e comerciais ajudaram a moldar reciprocamente portuenses e galegos. O caminho de Santiago cruza-se com a história do Porto e as suas referências religiosas, culturais e humanas, e estão muito presentes no património da cidade. O itinerário espiritual de Santiago ajudou a construir a identidade do Porto, enquanto encruzilhada de rotas e culturas ao longo de muitos séculos. Hoje, o caminho de Santiago continua a fazer do Porto um ponto de confluência de pessoas de todo o mundo, contribuindo para a projeção internacional, a afirmação cultural, a atratividade turística e o dinamismo económico das nossas cidades. Não é só o passado que une o Porto e a Galiza. Há nos dias de hoje uma frutuosa relação entre os dois territórios, capaz de gerar investimento e emprego, trocas comerciais e procura turística, diálogo cultural e um muito importante intercâmbio académico e científico. E não nos podemos esquecer nunca da relação emocional e afetiva que une a população do Porto à Galiza.
Não são poucos os portuenses que têm raízes familiares no lado galego ou que ao longo de gerações mantiveram laços de amizade com a região. Dom Alfonso Rueda, Excelência, minhas senhoras e meus senhores, o Porto e a Galiza partilham, pois, um passado notável, uma história de cooperação fortalecida ao longo de séculos. Mas mais importante ainda, temos à nossa frente um futuro para construir em conjunto, se continuarmos a fazer da nossa cooperação uma vantagem estratégica. Numa Europa sem fronteiras e num mundo global, as relações fronteiriças não são apenas um legado do passado. São também, e sobretudo, uma oportunidade de prosperidade e desenvolvimento. Importa sublinhar que a nossa Euro-região gera um PIB superior a 100 mil milhões de euros, um intercâmbio comercial de cerca de 2 mil milhões de euros. Diariamente, 43 mil cidadãos de ambas as regiões cruzam a antiga fronteira para trabalhar. Muito pela ação dinâmica de Dom Alfonso Rueda, o Norte de Portugal e Galiza estão hoje unidos numa frente comum, numa frente política, pelo avanço da linha de alta velocidade Porto-Vigo, projeto central, crucial no desenvolvimento da rede ferroviária ibérica. As nossas reivindicações serão certamente sempre mais audíveis e mais convincentes, falando a uma só voz. Devemos continuar a sensibilizar em uníssono os governos de Portugal e Espanha para a importância estratégica, mas também para a urgência da alta velocidade entre Porto e Vigo. É uma importância estratégica que extravasa o âmbito regional e as circunstâncias particulares da nossa região. Este projeto ferroviário produz efeitos de arrastamento e externalidades positivas no todo nacional dos nossos dois países e até na União Europeia. A linha de alta velocidade Porto-Vigo deve, por isso, ser encarada como um desígnio regional, mas também nacional e europeu. A alta velocidade irá transformar a mobilidade no eixo atlântico, tornando-o mais eficiente e, acima de tudo, mais sustentável. Ora, o efeito imediato desta nova mobilidade será, de imediato, uma maior coesão regional e territorial. Dessa maior coesão resultam, por seu turno, mais oportunidades de cooperação económica, investimento empresarial, relações comerciais, mais oportunidades de fluxos turísticos, mobilidade laboral e abastecimento logístico. Mas, acima de tudo, mais oportunidades de relacionamento cultural, social e académico. Mais oportunidades de intercâmbio de talento, conhecimento, tecnologia e inovação. Em suma, a alta velocidade é um fator crítico de desenvolvimento regional, capaz de potenciar a competitividade das empresas, o bem-estar das populações e também a qualidade do meio ambiente. Senhor Dom Alfonso Rueda, minhas senhoras e meus senhores, termino fazendo votos para que o futuro comum de Porto e Galiza continue a ser marcado pela amizade, cooperação e progresso. Que esta nova aliança, sedimentada por séculos de história, se mantenha forte e dinâmica por muitos mais anos. Que a entrega das chaves, que hoje aqui é feita, seja mais do que um momento simbólico e se traduza em novas oportunidades de relacionamento transfronteiriço. Resta-me desejar a todos um bom São João. É uma festa popular que também ela une o Porto e a Galiza. Eu já passei o São João na Corunha e digo-vos que vale a pena. O São João é uma das festividades mais comemoradas nas principais cidades galegas, também inclui sardinhas e fogueiras e muita animação pela noite dentro, como hoje seguramente vamos ter. E ainda por cima ao São Pedro Judonos, porque está um dia magnífico. Portanto, muito obrigado a todas e a todos. Bom São João. Muito obrigado por ter vindo cá num dia particularmente difícil para si.